Bos días a todos e a todos. As entrevistas, preferentemente as xornalísticas, foron sempre unha vía de información e comunicación co mundo para Manuel María. A través delas foi dando noticia dos seus proxectos e traballos e tamén da escrita de moitos dos seus libros de versos, posibilitando, en moitos casos, non só datar con precisión os tempos de redacción, senón tamén dar a coñecer as avatares ou os avatares editoriais que experimentaron ou sufriron. O día 31 de agosto de 1979, Manuel María está en Ourense, por mor da súa participación nas terceiras xornadas do ensino de Galiza celebradas entón na Universidade Laboral. Dous son os actos que protagoniza nese día. Dunha banda, a presentación e recital do seu segundo poemario dirixido aos nenos, titulado As rúas do vento ceibe, de moi recente publicación, e doutra, a conferencia sobre a xeración Nós. Entre un acto e outro, ten unha demorada conversa co xornalista Xoel Gómez, entrevista que ao día seguinte publica o xornal La Región. Como non podía ser de outro xeito, abre entrevista a nova daquil 31 de agosto, o pasamento de Celso Emilio Ferreiro, poeta, amigo moi querido por Manuel María, ao que lle dedica, como era de esperar, unhas primeiras e sentidas palabras. Logo, xa metidos en fariña, Manuel María fai unha valoración persoal do libro que acaba de presentar, As rúas do vento ceibe, valoración que lle dá ao entrevistador para introducir un tema tan polémico como perverso, por falso e injustificado. Fai esta pregunta: a ti últimamente estáches acusando de ser un poeta que traicionaches a túa misión literaria por a política. Que tes que dicir a iso? A resposta de Manuel María é certamente asisada. Na miña obra procurei sempre reflectir o mundo que vivín e que vin, e polo tanto hai nela poesía intimista, experimental, política, lírica, e deberíamos engadir tamén poesía existencial, relixiosa e paisaxística, para complementar a relación dos camiños poéticos que el abriu e cultivou entre os anos 50 e 70. Xa avanzada a entrevista, Manuel María revela a existencia dun novo poemario. Nun libro que teño a publicar, intitulado Cecais hai unha luz, fixen un intento de cantar a natureza e o amor. A pregunta é obrigada. Cando escribira? Dúas evidencias sitúan a súa redacción en 1979. A primeira, nas entrevistas que ao longo de 1978 lle fan, non cita este poemario, cita outros. A segunda e definitiva, a copia mecanográfica que meses despois nos pasou está datada nese ano, 1979. Podemos precisar o momento. E o momento é o mes de xuño. O ano 1979 comenzara dun xeito febril. Sae en Lugo o Catavento de Neutróns Domesticados, libro de versos que chega ás librerías silenciosamente, sen sequera unha sinxela presentación pública nin unha reseña xornalística. A razón é obvia. Todos os esforzos individuais e colectivos estaban centrados e concentrados na campaña das primeiras e constitucionais eleccións xerais de marzo, nas que Manuel María é candidato ao Senado pola provincia de Lugo, en representación do BNPG. Tan exixente é a campaña electoral que o noso poeta, ademais de desatender a presentación dun novo libro, ten que interromper as colaboracións xornalísticas semanais en A Nosa Terra, colaboracións que recuperará despois das eleccións. E de seguida, sin pausa, as primeiras eleccións municipais, en maio, eleccións que Manuel María, como candidato do BNPG á alcaldía de Monforte, participa e a cada acta de concelleiro. Será en xuño, xa liberado e recuperado da esgotadora vertixe dos dous procesos electorais, cando sinta revivir dentro de sí a necesidade de escribir. E como é habitual na súa traxectoria creativa, en pouco máis de 7 ou 8 días, no recollemento que a rebotica da librería Xistal lle proporciona, da súa intimidade dorida e ao tempo esperanzada, agroman 31 novos poemas, distribuídos en 5 equilibrados apartados de 6 poemas cada un. Os 4 primeiros apartados teñen como núcleo temático a natureza, vento, auga, lume e terra. E o quinto, anticipando e anunciando os fermosísimos versos de poemas da Labarada Estremecida, que verá a luz en 1971, canta Outra volta ao amor, metaforizado
na compañeira e a muller ideal para el, Saleta. Que neste seu novo poemario non encontremos convertida en materia poética a temática social e política de Galiza, nada ten que ver coa campaña de inxurias e mentiras a que Manuel María, home e poeta nacionalista, foi sometido durante os anos 70 pola escolástica españolista que, agachada en editoriais e cátedras, proclamaba un falso amor e mesmo empregaba escrita en galego para disimular o odio, o noxo e o desprecio que sentían pola súa propia terra. A explicación deste profundo e non accidental cambio, porque terá continuidade na súa obra posterior, ten que ver coa nova situación política de democracia formal que se está a vivir no Estado español e tamén na Galiza. Por primeira vez, Manuel María pode defender libre e públicamente os dereitos e intereses socioculturais, económicos e políticos de Galiza. Por primeira vez, Manuel María xa non precisa da plataforma poética para denunciar, protestar ou combater, porque a sociedade dotouse doutras plataformas e institucións, Parlamento e Concellos, nos que os problemas de Galiza poden ser debatidos, analizados e, se interesa, solucionados. Que tais institucións sexan máis ou menos eficais e atallen ou non os problemas de Galiza é outra cuestión. En consecuencia, a súa voz poética ábrese a outras arelas e querencias, e a natureza e o amor, noutrora piares e tecidos da súa linguaxe poética, convértense en fulcro, tema e razón de ser da súa palabra. De novo, precursora e anticipadora dun movimento social e poético que terá no amor e na defensa da natureza a súa eclosión nos anos 80. Cecais hai unha luz e, pois, un poemario singular na trayectoria poética de Manuel María, non só por lindar o fin dunha etapa e o comenzo doutra, senón por anticipar unha ética, unha estética e unha poética galegas. Cecais é tamén un poemario auténticamente manuel mariano. A súa linguaxe poética segue estar firmemente baseada nas vizosas raíces da Galiza labrega que nutriu a súa infancia e construiu a súa personalidade humana e literaria, linguaxe sutilmente mellorada e adornada coa regalía do seu mundo imaxinístico, metafórico e similístico e coa rica diversidade das súas recorrencias verbais, versais e paralísticas. A preocupación formal e a riqueza estética que caracteriza toda a obra poética de Manuel María, preocupación formal e riqueza estética que só os que se negan a ver non son quen de aprezar na súa obra, continúan vivas e operativas neste poemario. Cada unha das súas 5 partes compónse de 6 poemas sen título, ordeados cunha nomenclatura matemática, un 4, un 2, 3, 5, o que lle confira ao conxunto unha unidade formal e arquitectónica que personalice e unifica a súa diversidade temática. E introducindo este cosmos de incomparável beleza natural e humana, encontramos unha iniciática invocación que a maneira de epítome ou táboa poemática e temática preséntanos os 5 segmentos temáticos que vai desenvolver en cada un das partes seguintes. Pola intensidade e relevancia lírica da súa temática, Cecais unha luz cumpría todos e cada un dos requisitos exixidos pola escolástica imperante na época para a súa publicación con todas as honras, mas non interesou a ningún editor. E inédito seguiu ata hoxe, non por decisión do poeta, senón polas carencias e tamén miserias do panorama editorial galego. Diante destas dificultades para a súa publicación, Manuel María foi dando a coñecer algún dos seus poemas. Un saíu no ano 1980 na Nosa Terra, 2 na revista Anto de Amarante en 1999 e 6 máis na revista Serte de Madrid en 1999. Por isto, porque o poeta quería a súa publicación, aparece hoxe 31 anos despois. O leitor comprobará e acreditará verso a verso que estes poemas manteñen como as auténticas e verdadeiras froitas do Edén, a frescura, louzanía e garrideza doutrora, e mesmo a súa insólita e anticipadora novidade. Case diríamos que o paso do tempo, tan inclemente que a mediocridade, acrecentou as súas bondades que, a fin, podemos saborear demoradamente. Moitas grazas a todos e a todas pola vosa presencia e atención. Grazas.